Despois de lograr a pasada semana a súa primeira vitoria da tempada na primeira división autonómica masculina, o Club de Baloncesto Berberecho de Noia non puido dar continuidade á melloría e caeu esta fin de semana na súa visita a Tui por un contundente 71-62. O encontro arrancou igualado, cun primeiro cuarto que rematou en 14-14, pero axiña a Sociedade Deportiva Tui comezou a marcar diferenzas. No segundo período, os locais abriron unha pequena fenda, chegando a descanso por diante con 21-17. No terceiro cuarto repetiríase o mesmo guión, máis acerto dos tudenses e dificultades para os barbanzans para impor o seu xogo, cun parcial de 23-19. Xa no último período, o Tui soubo administrar a vantaxe nun 13-12, que deixou o marcador final en 71-62. Tras esta derrota, o Club de Baloncesto Berberecho sitúase quinto na clasificación, con 7 puntos, froito dunha vitoria e 5 derrotas. Pola súa banda, o Sociedade Deportiva Tui consolídase na parte alta, e segundo, con 10 puntos, os mesmos que o Tifón Muebles Novo Básquet, líder da categoría. O próximo encontro será da máxima dificultade. Un partido clave para comprobar se o Berberecho é capaz de recuperar as boas sensacións e engancharse á loita pola metade alta da táboa.